Preto de 100 de nenos e nenas participaron esta mañá en Ribeira na clausura dos obradoiros e campamentos de Nadal que se desenrolaron durante as vacacións. Cun festival a ritmo de pansoliñas, os 95 nenos e nenas con idades de 3 a 8 anos que estiveron a participar nestas vacacións no campamento Nadal Concilia en Ribeira, xunto aos 26 rapaces de 9 a 14 anos inscritos no obradoiro de escultura, despediron esta mañá as vacacións do Nadal. Nun acto celebrado no Conservatorio de Ribeira recibiron os diplomas dos respectivos obradoiros de mans do alcalde, Manuel Ruiz Rivas. O rexedor ribeirense destacou a idoneidade destes obradoiros que axudan á conciliación durante a época navideña. A clausura de algunha das actividades que fixemos no Nadal, en concreto do Xoga con Nós e do taller de escultura no que participaron máis de 100 nenos, pero que eu creo que é unha máis das actividades que se fixeron, como o Enreda con Nós, o Nadal na rúa, os pequexogos, etcétera, etcétera, aparte de outras ambientacións navideñas, non? Polo tanto, pois, a verdade é que moi ledos de que houberan participado tantos e tantos rapaces. Sempre intentando meter algunha novedade en toda a programación, pero en concreto esta de Xoga con Nós é unha das que ten maior éxito e por iso a verdade é que a repetimos todos os anos en esa programación. Ruiz Rivas destacou tamén a gran labor que se fai nos obradoiros onde os rapaces poden iniciarse en actividades como a escultura, un taller impartido polo escultor local Jonchu Argibay que se leva varios anos realizándose con éxito. Ben sendo prestado por Jonchu Argibay durante xa varios anos e a verdade é que os rapaces non só disfrutan, sino que algúns se lleven verdadeiras cualidades, non? Así que espero que quizá este xérmolo que empeza neste pequeno curso, pois a algún lle poda servir para que no futuro quera seguir aprendendo, non? O evento contou, entre outras actividades, coa interpretación de pansoliñas navideñas por parte dos 4 grupos en que estaba distribuído Nadal Concilia, que fixeron as delicias dos pais e nais congregados no Salón de Atos do Conservatorio Municipal.